As estrelas Michelin chegan á praia de Testal. Unha trintena de chefs chegados de diferentes partes de España participaron nunha sementeira organizada por Turismo de Galicia. A praia de Testal vistiuse de gala esta mañá para recibir a 32 chefs con estrela Michelin no evento solidario Estrelas no Camiño. Todos eles tiveron que mollarse no areal para participar na sementeira de 65.000 unidades de ameixa xapónica. A actividade, patrocinada por Turismo de Galicia, pretende amosarlles o proceso de obtención dos bivalvos ao tempo que colaboran con entidades do tecido asociativo. A primeira parada foi no criadoiro do Freixo, onde descubriron o proceso de cría da ameixa. É unha satisfacción poderlles facer unha inmersión Galicia Calidade e que coñezan un dos produtos máis extraordinarios cos que conta a gastronomía galega, que son pois as ameixas e os berberechos. A través de Galicia Calidade, pois hoxe puideron coñecer unha depuradora, van coñecer a lonxa e tamén pois van coñecer todo o proceso deste bivalvo. Nese sentido, van agora asistir a unha plantación de cría e van coñecer como despois cas mariscadoras como poden despois vai medrar o produto e ao final pois como se vai consumir e como vai chegar pois a estas mesas de estrelas Michelin. A Confraría de Noia colabora na actividade para poñer en valor o produto de proximidade. A Confraría de Noia de poñer en valor o produto galego, o produto 100% galego. Estuvemos unha visita a primeira hora ao criadero, onde puderon ver pois, como se elaboran, como se fan esas crías, esas larvas, poslarvas e semente que ahora vamos a sementar nos bancos e que fan que a produción sea sostible, artesanal e de calidade. Eso, gracias por poñer este altavoz tan importante para nós, por poñer o produto galego no lugar que se merece, non? No lugar de Galicia e de calidade. A última parada da ruta destes 32 chefs foi o restaurante Casa Barqueiro, en Negreira. O seu propietario estivo tamén en Testal para participar na sementeira, dende onde agradeceu o apoio da Xunta e a boa acollida entre os cociñeiros. Reiterou ademais que os beneficios das actividades irán destinados á Asociación de Saúde Mental A Creba de Noia e á Federación de Asociacións de Familiares e Persoas con Enfermidade Mental en Galicia. Eles collen o produto, pero moitas veces non saben onde sale. Todo hoxe viron onde salía, como se creaba, e todos van encantados. Así que moitas gracias a Merelles e máis a Galicia Calidade. Si nos podes comentar un poquito sobre a iniciativa social deste año, para que van destinados los fondos? Si, este ano ademais vai o beneficiario son a Creba, que é de aquí de Boiro, me parece, si. Noia, eso, perdón, que estamos en Noia, perdón. A Creba e máis FEACES, que é a Federación de Enfermos de Salud Mental, e máis a Asociación de Negreira, que son de discapacitados.